Boa noite. Somos María Lado e Lucía Aldao e temos a enorme honra de ser as presentadoras desta gala de músicas ao vivo. Si, nós como poetas que somos hoxe estamos especialmente contentas e realizadas porque por primeira vez sentímonos patrocinadas pola bebida que merecemos. De feito, xuramos non volver beber cervexa. A partir de hoxe, o noso zume de talento favorito levará xa para sempre nome de trovador. Si, porque agora sentímonos parte da familia Martín Codas, como se Martín Codas fora un noso avó, non? Bueno, máis ben tatarabó literario, diríamos. E aínda tataravó. Botando ben as contas, sería tatarabó. Tatarabó. Sí. Ben se ve que esta é unha jala de músicas ao vivo, porque todos os chistes que traemos son deste pau. Vai nos encantar. Ben, pero non nos olvidemos de que viñemos facer aquí, vamos a centrarnos e o primeiro que vamos facer antes de dar comenzo ao que é a jala toda é facer unhas pequenas indicacións para aquelas persoas que resultades galardonadas. Cando subades aquí, por favor, recapacitade en como ides a agradecer ese premio. Por favor. Por favor. Vamos a usar de exemplo un vídeo de uns galardonados nunha edición anterior. Dentro vídeo. Ora, Luciña, podes, por favor, doblar este vídeo? Claro, ben. Dalle aí. Ben, que eu hoxe este aquí non é só produto do meu enormísimo talento por fin galardoado. Detrás deste premio non só hai anos de precariedade económica paseada por todas as salas do país, hai tamén dependentes de gasoliñeira que nos miraron con caras de páramo preguntando pero vos non tiñades unha carreira, hai familias que nos botan de menos nas nosas casas todos os días, hai tamén concelleiras de cultura que vemos máis, incluso as No, nosas xa está, nais. para. Listo, para aí. Pero esa xente ainda sigue, Mariquina. Claro, ese é o que intentamos tratar de evitar. Vale, vale. Porque tanto o público que está aquí hoxe na sala como o que está o sábado nas súas casas quere facer outras cosas da súa vida. Igual o 15 de agosto queren ir comer a festa da súa aldea ca familia. E se nos poñemos así, pois non chegan nin pa Ponte de Difuntos. A ver, como debería recollerse un premio? Un premio, amigas, recóllese así. Chegas por aquí. Bueno, hoxe foi todo de chupar... Ois unhas voses na túa cabeza, pero non lle faz caso. E faz... Gracias. E sales. Non, creo que nin tanto nin tan pouco. Digamos que un tempo intermedio sería a cantidade axeitada. Pero agora centrémonos no estilo. O estilo debe ir acorde co lugar onde nos atopamos, que é Pontevedra, e que é unha vila fina e con cultura. Tú non é Santiago, eh? Escoitade... Aquí non vale todo. Joder. Escoitade, por favor, que empeño lle puxo un dos gañadores doutra edición, dentro vídeo. Bueno, hoxe foi todo de chupar pirolas, vou dicir ou lamberconas, Ben, este estilo solamente se permite se é o auténtico heavy porque está sendo fiel a ti mesmo, non? Sí. Que é o que se busca nos agradecementos, recordamos. Entón, bueno, pois se te dedicas ao jazz ou á música clásica, por Dios, non fagas este tipo de agradecemento sin a supervisión dun adulto. Ben, e unha vez resolto este apartado de como se debe agradecer, creo que podemos empezar ca jala en si mesma e vamos a comenzar esta viaxe que vos propoñemos esta noite, que é andar á procura do auténtico ADN da música galega. Vamos a facer un pequeno percorrido por el. Comencemos na noite dos tempos. Ali... Eiche dirá tu aceitura, eiche dirá tua segada. Aí vemos unha auténtica cantora castrexa de orixe céltica. Eiche dirá tua aceitura, Que xa ai, que a enceta o miña seu estarrecedor e fermoso canto. E atención a este momento porque se lle achega pola banda en absoluto sixilo o Luras de Alan Lomax disposto a dar conta de tan fermoso canto celta. Dalle a rente, dalle a rente, dalle abaixo da maue.
Ben, como sodes xente da música cultivada, pois entendemos que non é necesario que vos expliquemos quen foi Alan Lomax, o ilustre folclorista estadounidense que visitou Galiza para gravar a nosa música tradicional con Filgueira Valverde como Quiquerone. Observemos agora como Alan Lomax, satisfeito, cargando a súa mini grabadora portátil, marcha á carreira ca mostra disposta a lla entregar ao Miles Davis para que faja con ela un fantástico tema de jazz. Vemos como se unen ambas culturas. Y alaben a aceitura, y alaben a aceitureiro, y alaben a aceitura, pastor de No seguinte elo da cadea do ADN aparece por fin o primeiro gran éxito internacional da nosa música, que ademais ven da man da movida viguesa. Siniestro, os resentidos. Non, muller, a primeira movida viguesa. Mendiño, Xoán de Cangas e o ídolo de masas, Martín Codas, que era o auténtico rebentapistas do século XIII, Ondas do Mar de Vigo. Este tema chill out non se fixo famoso en Madrid porque daquela aínda non se inventara Madrid. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, e ai Deus berra ondas do mar levado, se vistes o meu amado, e ai Deus de porque eu suspiro, se vistes meu amigo, ondas do mar de Vigo,
Ben, pois, despois desta apoteose, creo que vamos a comenzar a repartir as alegrías. Así é, entón recibamos xa cun forte aplauso no escenario os primeiros entregadores de premios. Un deles é Diego Parajó, que é o coordinador local de música de Pontevedra, e a outra é a vocalista e violonchelista Rosa Cedrón. Aplausos. Boas noites. Boas noites. Bueno, comenzamos. Os proxectos finalistas na categoría de Músicas do Mundo son... Teño a vida inteira para me entregar, teño a alma inteira para namorar. Pois o proxecto que leva o melómano é para Marcos Teira Nos. Moitas gracias. Diego. Hola. Bueno, chegar a encher, a ver, eu nunca recibín un premio antes. Nós nunca recibimos un premio antes. Dale, jefe. Bueno, é un honor, sin duda. Eu, pola miña parte, teño que dicir que estou moi agradecido e contento e un pouco nervioso. Non contaba con estar nervioso, pero estou un pouquiño. Estou contento porque comparto con todos os músicos que están hoxe aquí esta festa da música e cos que non están aquí tamén. Compartimos todos con eles e agradecido ao xurado, por suposto, por contar con este proxecto para ser finalista e tamén para darnos o premio. Así que podo dicir? Mais que isto, temos un disco que se chama Nos, temos unha banda que se chama Quinteto Nos e temos a xenda aberta. Estades aí, se me oídes, estamos aí. Moitas gracias. Aquí hai dous de nós. Está Moisés Fernández e Isaías Salazar. E José Manuel Díaz, que tamén está en Nos. Nada, gracias a todos os que participaron neste disco, foron moitos e nada máis. Vémonos por aí no camiño. Gracias. Chao. Bueno, isto tócame de perto. Clásica contemporánea. Os proxectos finalistas para a categoría de música clásica e contemporánea son... La noche que me quiera. Entón non entendo outra cousa
noutra cosa seguramente poreme a pensar que a vida é un motor moi complicado. Bueno, pois o melómano vai para... Adrián Saavedra. Bueno, pois moitísimas gracias. Ui, estou nervioso, carai. Quería agradecer aos compañeros de Músicas ao Vivo, xurado, gracias por este premio. Pero, bueno, en especial, se me permitides, gustaríame dedicarlo a miña familia, en especial a miña nai, que está aquí. Porque se hai unha cousa que caracteriza o que son os estudios de clásico contemporáneo é toda a trayectoria que hai que levar desde pequeniño hasta que se chega a ser algo ou intentas chegar a algo. A verdade que eu non recordo a miña vida sin música, foi a partir dos 2-3 anos que entrou nas miñas mans un piano e dende aquela sempre me acompañou. Entonces, a verdade que non sei o que a vida sin música. Entonces, para min isto, a verdade que pois un premio moi especial, graciñas por todo e vémonos nos escenarios. Gracias. Pois a seguinte categoría é rock. Os finalistas son... Vai alá. O proxecto premiado na categoría de rock é para Bala. Guau. Bueno, poñemos a chuleta aquí por si acaso, non? Bueno, cousiña rápida. Queremos agradecer a Luís, en primeiro lugar, que é unha bala máis, o mellor técnico de son, amigo e compañeiro de batallas, a Metamovida, a todas as súas bandas, a Matapadre, con Iván Afronte, que anda por aí, por creer en nós, e a toda a xente que ven aos bolos, que nos apoiou dende o comenzo, incluindo os circuitos autoxestionados non comerciais para nós tan importantes. Queremos agradecer tamén a todas as mulleres da música e, por suposto, a Asociación MIM por toda a labor de visibilización que están facendo, porque estamos aí, somos moitas, e por se había dúbidas, sabemos facer ruido e poñer o ampli ao 11. Efectivamente, cada vez somos máis, así que eu quero aproveitar para convidar a calqueira nena, rapaza ou muller a coller un instrumento, a desmitificar esta tontería de que o rock é unha cousa para homes, porque grupo de chicas non é un xénero musical, porque non tocamos como tíos. E non estamos aquí por ser mulleres, hai moito traballo detrás. Estamos aquí por ser mulleres que estamos no século XXI, a ver se avanzamos un pouquiño. Un estatuto de artista tamén estaría guai. Tan necesario.
Bueno, que podemos estar aquí ata mañá. Graciñas por estes 5 anos aproximadamente que levamos en activo. Estamos traballando nun novo disco, así que sentímolo por vos, pero aínda queda bala para rato. Noraboa ao resto de proxectos nomeados e agora bailar e a celebrar, que o panorama musical en Galicia é brutal e temos que sentirnos moi afortunadas. Graciñas. Graciñas a todos, a tope. Pasamos á categoría de blues, funk e soul. E os proxectos que optan ao premio son Ya sé que estás ahí. Ya sé, ves moreniña, enche do polvo da eira. Verásme para o domingo. You know that I need to be. A ver, que hai aquí dentro? O melómano é para... Carmen Rey. Bueno, eu non son Carmen Rey. Por si era necesaria aclaración. Carmen non pode estar hoxe aquí, así que deixome estas palabras para vos. En primeiro lugar, decir que lamento moito non poder estar con todos vos disfrutando da nosa festa. Por sorte e por traballo, e que non nos falte a ninguén. Quixera manifestar o meu agradecemento aos compañeiros que votáchedes nun primeiro momento pola miña música e ao xurado por otorgarme o premio que adico ás miñas compañeiras de categoría Vudú e Carla Green. Aproveito para agradecer tamén todo o esforzo da Asociación de Músicos ao Vivo por traballar por e para nós. E por último, e o máis importante, nombrar aos músicos cos que levo compartindo música todos estes anos e cos que gravei os 2 últimos discos. Sin eles, a música de Carmen Rey non sería desta forma. Tito Calviño, Rubén Aprato, Sergio Delgado e Miguel Cabana. Estes grandes músicos e amigos son tan gañadores deste premio como a min. Un bico para todos e a seguir disfrutando da música feita en Galicia. E aquí vamos coa quinta proposta, que sería a categoría de orquestas, grupos de música de verbena. O melómano vai para... Los Satélites.
Boas noites a todos. É unha honra para nós, cunha formación como esta que ten 83 anos, recibir un agasallo desta categoría, porque isto son como os Grammy galegos, non? Ademais, é unha honra doble porque os que dan estes premios son músicos. E como músicos que somos, eu vexo a cantidade de xente e agrupacións tan boas que hai aquí e que nos pasa como nos pasa con todo. Vivimos no paraíso e non lle damos importancia ás cousas que temos. Temos o mellor marisco, temos o mellor viño, temos a mellor carne, temos as mellores legumbres e temos os mellores músicos. Viva Martín Codas, que nos fai visibles. Gracias a todos. Buah! Que pasa? Que rollo máis tétrico, non? Que pasa aquí? Acabou a gala? Está a xente no... marchou? Que va, muller? Estarán nos pinchos, como moito viño en man e alegría. Ai, espera, todo este rollo, non será que estamos nos séculos escuros da música gallega? Nos séculos escuros, ajá, sí. Cando penso que te fuches, negra sombra que más sombras. Pois está calada, joder, que me das medo. Estou cantando música pa ocasión, así este rollito darky que ya cae ben aos séculos escuros. Como era outra? Unha noite na eira do trigo, o refreixo do branco luar. Para, que me agonias. Unha nena choraba sen trégolas. Está calada, que son moi impresionable. E a coitada entre queixas dicía... Ai, carallo. Pode alguén facela calar antes de que haga aquí unha desgracia? Poñed unha luz. Chámanlle séculos escuros, pero de cando en vez tamén daba sol. É unha metáfora, É unha maneira de dicir que non había moitos éxitos. Porque iso todo que ti citastes eran éxitos, pero na emigración. Algúns do grande Chané. Pero que era aquí non houve que esperar moitos centos de anos para que houbera algún éxito. Hasta o 1942, que se fixo famoso en España un tema provinte da lusofonía, pero un tema da nosa música. O tiroliro. A ver, que como non ia triunfar o tiroliro? En pleno ano da fame, un tema alegre, cousa que se agradece, pegañento como un balde de mel, e ademais con coreografía. E hoxe temos aquí, nada máis ni nada menos, que a Sergio Thanos para que nos lo demostre. A ver, estás bem? Imagina eu, que estou com essa bandaça aqui atrás, um brasileiro cantando um tema típico de Portugal, em swing, estilo crooner. A ver o que sai. Juntaram-se os dois numa esquina, tocaram a concertina, dançaram o sol e dó, ou seria o sol e o dó. Juntaram-se os dois na esquina, tocaram a concertina. Sim. Dançar o sol e dó. Comadre, ó minha comadre, eu gosto da sua pequena. Comadre, ó minha comadre, eu gosto da sua pequena. É bonita, apresenta-se bem, parece que tem a face morena. É bonita, apresenta-se bem, parece que tem a face morena. Comadre, ó minha comadre, eu gosto da sua filhada. Comadre, ó minha comadre, eu gosto da sua filhada.
É bonita, apresenta-se bem, parece que tem a face rosada. É bonita, apresenta-se bem, parece que tem a face rosada. É bonita, apresenta-se bem, parece que tem a face rosada. É bonita, apresenta-se bem, parece que tem a face morena. Agora sim. Vamos lá, todos. Swing. Veja. Me ajudares a cantar agora, hein? O retrô se sabe todos, né? Conto até 4 e entramos juntos. 1, 2, 1, 2, 3. Lá em cima está o tiro, liro, liro. Cá embaixo está o tiro, liro, ló. Venha. Lá em cima está o tiro, liro, liro. Cá embaixo está o tiro, liro, ló. Lá em cima está o tiro, liro, liro. Cá embaixo está o tiro, liro, ló. Lá em cima está o tiro, liro, liro. Cá embaixo está o tiro, liro. Só voz. Lá em cima está o tiro. Nós coito. Cá embaixo está o tiro, liro. Mais forte. Lá em cima está o tiro, liro, liro. Cá embaixo. Venha pras últimas. Lá em cima está o tiro, liro, liro. Cá embaixo está o tiro, liro, ló. Gracinha. Ben, agora que xa bailáchedes con Sergio Thanos e xa vos estirastedes cas do Elirium, vamos a continuar co que nos trouxo hasta aquí. Que veñan xa ao escenario as seguintes persoas entregadoras de premios: o showman Toni Lomba e a pianista clásica Noemí Salomón. Boa noite. Viva a música, coño! Boa noite. Eu teño que agradecer a Música ao Vivo que me deixara sacar un rollo textil un pouco anticopla, que é este rollo de chorreras, pero tamén me gustaría facer referencia a xente que está loitando por propagar os concertos nosos e que non lle deixan sacar camisetas para reprender o que non están facendo ben. Esa xente está traballando, medios de comunicación, levan un premio de Julio Couso de liberdade de expresión e non lle permiten levar a camiseta de Defende a Galega, por favor. E os proxectos finalistas para esta cousa, que aparte me toca un pouco polo rollo da improvisación, de jazz e músicas improvisadas son
E o melómano vai para... José Migueles, Ontology. Bueno, moitísimas gracias. O primeiro que quería facer era salientar o traballo dos dous finalistas que estaban comigo na categoría de jazz. Pablo Castaño, que está facendo aquí música increíblemente ben, como sempre. Un aplauso, por favor. E outro proxecto no que tamén teño a sorte de estar, que, bueno, é cos dous meus irmáns musicais, Xacobe Martínez e Max Gómez. Moitas gracias por facerme crecer como músico. Quero vos... Por certo, mañá estamos tocando en Compostela, por si estades por ali cerca, tocamos aí na Plaza Roxa ás 10. Isto foi unha cuña publicitaria patrocinada por Martín Kodax. Moitas gracias. Bueno, pois nada, a mí o que me fai ilusión realmente por estar aquí esta noite para... quería dedicar este premio a creo que sería unha das poucas cosas nas que todos os músicos de jazz nos poñeríamos de acordo en este momento, e quería dedicar este premio en nome de todos os músicos de jazz ao músico máis valente do mundo, que se chama Carlos Barruso. Moitas gracias, Carlos. Os proxectos finalistas da categoría Metal son E antes de decir para quen vai o melómano, quería darlle un bico moi grande á familia de Toñito de Rifraf, que deixounos José. E o melómano vai para Nao. Bueno, moi boa noite a todas e todos. Esta é a derradeira travesía de Nao. Algún día lle contaremos ás nosas crianzas que tivemos unha banda de rock ou de metal que se chamaba Nao e que tivemos a honra de estar aquí compartindo butaca cas mulleres e homes que lle poñen música á historia deste país. Que viva a música galega. Queremos agradecer ás nosas familias, Olaya, Sabela, Carme, a Inés, a Rosalía, Sara e Oliva, tamén a Natalia, a Aldara e a Inara, e a Ariadna, perdón, tamén a Nana,
e a toda a xente que formou parte de Nao nestos 14 anos. Levamos moito tempo, vemos as cosas con moita perspectiva. Temos a sorte de contar nesta historia con a axuda inestimable de grandes musicazos e produtores, como é Iago Pico, como é Búa, como é Lora, como é tamén a nosa criu Xiana Lastras, Óscar López, Miguel Moure, Campiños, Guarre Antonio, Fernando Lozano, Santiago Roimundi, Kaki Arcarazo, Andi Ari, eta gure Euskal Herriko familia oso Ari, Esñaki Naidi, Egu Sarial. A toda a xente que fixo posible que exista a escena galega, nos vimos de moi atrás, e o vemos, existe unha escena galega moi rica, de público co demanda, de músicos, unha grande irmandade. Parabéns a todos e a todas, parabéns a músicos ao vivo. E hoxe, aproveitando que está aquí Tania Lombao e María Solar, traemos esta camisola que sei que non lle gusta, ni lle gusta a dirección da CRTVG, que apoian os seus traballadores e traballadoras. Entón, hoxe poñémola aos Nao. Fai moitos anos deronos un premio, aquí tamén, e dixemos que nos gustaría que esta gala fora retransmitida en directo pola CRTVG. Nin isto, nin os María Casado están retransmitidos. Eu sei que non lle queredes a cultura, que este goberno galego do Partido Popular non lle quere a cultura, e moito menos lle quere a disidencia e a crítica política, o debate, escápanlle del, cando é enriquecedor. Nós sí que queremos que a CRTVG defenda isto. Estamos coa plataforma Defenda Galega e cos Venres Negros. Xa que non deixan poñer a camisola, aquí a Trainao. Que viva a música galega en galego, que viva a cultura galega e que viva Galiza Ceibe. Venceremos, nos venceremos, venceremos. Sí? Toca chatito. E agora imos cos proxectos finalistas de músicas urbanas. Económico, moi facha no social, patriota de pulseira de gomina de mundial, o partido que che mola e o partido judicial, porque todo diferente para ti e machadas de yakuza na miña cabeza, alborzo un ritmo xunto peta e a cerveza, non ollo a tele, sinto noso aquí esa merda, non ollo a tele, E o malómano vai para... Boiza. Que ben, boas noites, moitísimas gracias. A verdade é que tiña unha competencia moi dura, porque os meus queridísimos de Rebelión do Inframundo creo que son merecedores tamén deste recoñecemento, e os compañeiros de ZR tamén, por suposto. Non me quero estender, porque na primeira vez traía un papel enorme con un montón de cousas, e esta vez dixen non traio nada porque senón alío máis. Así que moitísimas gracias, familia, amigos, sobre todo as miñas amigas María e Sara que están aquí por primeira vez, non? Nada máis, simplemente dicir gracias ás miñas compañeiras de traballo tamén, a miña DJ Alba, que hai moi poucas DJs, e as miñas compañeiras Yara e Carla, que son o meu sustento. Gracias a elas é que podo seguir 16 anos facendo o que fago sobre o escenario. Así que moitísimas gracias, compañeiros, músicos ao vivo, Bodegas Martín Kodax. Gracias a todos, viva a música e sede libres. Na seguinte categoría, Pop Indie, os proxectos finalistas son
E o melómano vai para... Los Iglú! Moi boa noite a todos e todas. Queremos, bueno, antes de nada, dar un recoñecemento a Espiño, ao Ayatolá tamén, por ser os compañeiros de nominación. Un aplauso, por favor. Merecen tanto como nós. En primer lugar, quero darlle as gracias a Beni, que non puido estar esta noite con nós, porque está un pouco pachucho. Además, é o seu cumpleaños. Felicidades, Beni. É un bo regalo e vamos a comprar algo, pero mellor te levamos o melómano. Mais a botella de outro día xa, pois xa queda o cumpleaños. Fala, se queres. Nada, daño. Nada, falaste se queres. No, ti ibas a facer o truco de tropezar e non o fixeches, así que... nada, moitísimas gracias a Músicos ao Vivo, Bodegas Martín Kodax, a todos os nominados, felicidades por estar aquí, e arriba a música galega sempre, vale? Eso. Grazas. Bueno. Gustalle improvisar. No, estaba pensando o que decían outros que o silencio. Para nós é unha honra estar aquí e sabendo o que empurran Músicos ao Vivo. Senón, teríamos que traballar nese mundo que moitas veces temos que traballar e que nun futuro non nos van a dar un puto duro. Así de claro, porque non podíamos nin facturar, tiñamos que traballar en negro. E como moita xente ti que fala, que din, no, ti, bueno, te chamo, bueno, a partir das 12. Non, levantámonos moi temprano e traballamos moi duro. E os finalistas de música electrónica son... E o melómano vai para... Bayuca. Bueno, a ver se me sale despois dese piropo. Bueno, antes de nada eu veño en representación de Alex, que é o capitán do proxecto Bayuca, que non pode estar por circunstancias persoais. E nada, parabéns a, os nominados á categoría, cinta adhesiva Músculo polo gran traballo. Parabéns a todos os nominados e aos premiados de todos os premios. E nada, gracias a Músicas ao Vivo por este recoñecemento e ao xurado. E, pouco máis. Se estuvera Alex seguro que tiña algunha palabra máis, así que, gracias por este recoñecemento e que viva a música galega. Que como estades?
Vemos caras de nerviosismo, de impaciencia, de curiosidade. Pois imaginade como estaría Martín Kodak se soubese a que se monta no seu nome. A verdade é que dan ganas de facer unha ouija e preguntarlo directamente. O sea, podemos facer unha ouija? Dame a man. Por favor, colletevos da man. Colletevos da man. Vamos falar con Martín Kodak. Martinciño, se estás aí, maniféstate. Martín? Nunca máis. Nunca máis. Ai, mira, Martín, como se preocupa polas ondas do Pois mar sí. de Vigo. Porque lle vai ao lombo. A verdade, Martín, podes estar contento porque montar todo isto que montastes ti, que no teu tempo ninguén daba un duro por ti, que eras o típico one hit wonder. Bueno, 6 hits wonder, máis ben, Mariquiña. Bueno, sí. Pero a verdade é que quedoulle todo moi bonito. Mira que aí xuntou. A ver, bodega e non calquera bodega o seu nome. O Auditorio do Pazo de Cultura de Pontevedra cheo a reventar nos premios da música que levan o seu nome. Gala televisada. As súas tataranenas que abandonamos o chándal e mira como vimos. Ni tan mal. O sea, todo. Mira se fi cosas bonitas. As melómanas que fixo Víctor Lorenzo, que ainda non o dixemos. Os pinchos que están aí esperando fora por nós. Arrefriando. Kiko Cadaval agardando para dicir unhas palabras. Kiko Cadaval agardando para dicir unhas palabras. Nunca tal se viu. Kiko Cadaval agardando para dicir unhas palabras. Así é. E nós aquí de rollo. Por favor, pedimos vos que recibades con un aplauso o tío Marcos da Portela revivido na figura de Kiko Cadaval. Bueno, veño botarvos un parrafeo aquí que se está a falar do o que é o auténtico na música galega, o que é a pureza da raza e o que foron misturas pouco desexadas e, sobre todo, detectar algún tipo de manipulación xenética. O auténtico buscouse moito. Unha vez dixéronlle a un señor que era da parte de Xuño, da aldea de arriba, de Basoñas, chegaron uns de Madrid e dixeron que lles gustaba ir ali porque ali estaba o auténtico. E cando se foron preguntoulle un avó, que é o auténtico? Unha cousa que lle gusta aos da cidade. Entón, temos que ter un pouquiño de cautela. Eu xa cheguei tarde e non puiden matizar algunhas das afirmacións que se fixo sobre a música castrexa, a imposibilidade de misturala ca romana, o retraso á influencia provenzal, a orixen árabe nubia da saia de Carolina. Vos sodes músicos, sabedes que ten unhas nuances que son propias da música saharaui, e a saharaui venlle a eles da Tebaida. E despois, a nós, polo noso lado, aportamos Ver bailar Carmiña, que se convertiu nun pau fundamental do flamenco de Granada, e houve unha serie de intercambios, máis ou menos, e hai un momento en que aparece unha manipulación xenética da niña, unha manipulación xenética que atenta contra o ADN propio da música galega, que é unha música armonizada co seu povo, quer decir, un povo tranquilo, calmado, pouco dado á rebeldía, irónico. E entón, houve un momento de indefensión entre o ano 72, que gaña o Tour de Francia, e o ano 77, que se constituen as Cortes Constituintes, que aí non hai lei nin orden, entón empeza a aparecer unha cousa que é a canción violenta. Introdúcese a violencia na música galega e iso rebenta o todo, non? Canta Suso Bahamonde, o Morto, cantaba aquelo de cando me falan de España sempre teño unha disputa, que se España é miña nai voume mudar para Calcuta. Cousas así que non hai unha agresividade, unha falta de ironía que vai contra a esencia. Por non falar de Fuxan os ventos. Fuxan os ventos tiña unha certa moderación porque había poemas de Manuel María que estaban influenciados pola canción misioneira e por Armstrong. Non Armstrong o voso, senón Neil Armstrong o astronauta. Eu creía que o hombre era grande por su poder, grande por su valor, que influeu moito na canción dos curas progresistas, que foi onde aprenderon Fuxan os ventos. Moi ben, eu dixéronme que teño 4 minutos para explicar toda a música galega, só me vou dedicar a un capítulo que é o capítulo da violencia, que é a que me estou referindo, non? O momento fundamental, fulcral da violencia é cando Juan Parvo presenta o seu disco independentista, secesionista,
insolidario Galiza miña nai dos dous mares, onde se din cousas terroríficas, preséntase no Hostal dos Reis Católicos, que é unha auténtica toma do Palacio de Inverno, non buscase un lugar real, e as forzas revolucionarias, Meilán Gil, Juan Pardo e máis Pío Cabanillas asaltan. Sí, un aplauso para Pío Cabanillas, que foi ministro con 3 gobernos. Outro día falamos de Pío Cabanillas, que vos non tendes nin idea. O asunto foi que ali naquel momento é cando Juan Pardo canta desde a... Estou pronunciando mal algo, é igual, non? Non é a miña área, eu son de Dorothy Schubert. O conto son do Museo do Pobo Galego, non sei se repararon no detalle, estamos no ano de Antón Fraguas, e quero decir que ali cando di irmáns galegos, desde Ortegal ao Miño, a folla do Fouciño fagamos rebrilar. Non é para lucir, é violencia, é parecido ao himno catalán, e con eso xa o digo todo. Logo di aquelo de a patria escravizaron os reixes de Castela. Isto provocou unha alarma social, non houve un malestar, houve unha alteración xenética, e entón houve unha urxencia e xa non hai que proclamar a autonomía galega. E aí, inmediatamente veo o golpe de Estado do 23F, e que pasou en marzo? O 23F foi en febreiro. Que pasou en marzo? En marzo aparece a movida viguesa e a música celta, no mesmo mes. Isto todo está diseñado desde a CIA para acompañar a autonomía e dotar dun sentido. É a época dourada suntuosa do pop galego. Todos lembramos aquelas melodías que exportamos para España, que é o que define o éxito galego, é triunfar en Madrid. Auténtica música galega, que ten un pouciño do ADN procedente de Alabama, onde os racistas anglosaxóns misturan a súa música ca música dos ex-escravos negros, e logo isto acaba recuando en Vigo. Tamén hai outras influencias procedentes do Caribe polos barcos de emigrantes, unha cousa máis tirando á cumbia, influencias de Bonet de San Pedro, da música italiana de baile. Esta é unha auténtica canción galega. A letra indica o malos tiempos para Lalín. E todo isto estragaba as pistas, enchía os mazadoiros das discotecas ali, ca luz negra, os dentes brillando e todos mazando, ca música pop galega. E toda é de influencia, como vedes, estranxeira, pero que é asumido, fagocitado dunha maneira caníbal e convertido en música auténticamente galega. Había tamén unha influencia irlandesa, do grupo que se quixo chamar primeiro Milestone, e despois puxose Milladoiro. Aí temos os Chieftains, non? Pachanga ska. Esa foi outra influencia. Non teño moito tempo, entón o que teño que falar é dunha información dos anos 90. Non me dá tempo a falar, pero sí que houbo unha canción considerada a verdadeira música galega, o verdadeiro himno galego, que lle chaman a Marsellesa galega. De feito, presentáronse uns premios Martín Codas hai 3 anos, un coro de 1200 voces que decían, preguntaronlle que estaban afinados e dixeron, o qué? Esa nota non hai, o qué? Así que eran os celtarras e querían presentar aos premios, querían presentar a Rianxeira, denominando a auténtica música galega, ou polo menos récord mundial de coros, 1200 voces, non está mal. E houve un momento en que aquí a Asociación da Música ao Vivo dubidou, pero foi impugnado, porque un Riazor Blues que non quer declarar, dixe, mema, se esa canción non é de la argolla. Como son os do jazz, non a tocan ben nin que os fodan, bueno, é igual. A Rianxeira, según aquel anónimo Riazor Blues con nome de César Romano, é unha canción segoviana, unha canción do colonialismo cultural español, unha canción recollida por Agapito Marazuela en 1928. E é por eso que ninguén pode poñer a man no lume sobre o que é a auténtica música galega. Aplaudido un momento mentre atendo o teléfono. Sí. Hola. Sí, pois...
Chama en moi bon momento porque estou rodeado. Debe haber aquí... Cantos músicos hai aquí? Numerarvos. Empezade polo último. Si, teño aquí... Non, en playback non toca ningún en playback. Non, ese é un curso máis no conservatorio para aprender a tocar en playback e non o teñen que poñerse a traballar. Sí, pero non é a Asociación de Música en vídeo, é Asociación de Música ao vivo, non, aquí non. Non, mire, estou traballando... Sí, voulle dar un número de teléfono. Sí, este... Non, espectáculos mito, non. Despois mandolle un WhatsApp. Non é mito, non apunte. Un WhatsApp é un sistema moderno de mensaxería instantánea. Sí, despois xa chamo. Hai alguén que toque en playback? Son 60 euros o bolo. Pero as cousas non están tan fáciles. Quero chamar, según me dixeron, aos seguintes entregadores que son da mesma raza, os dous, non poden traballar no mesmo sitio e só se van xuntar aquí. Son os bateristas Cristian Delgado e Tom Risco. Boa noite. Boa noite. Non somos os nenos de San Ildefonso, pero vimos traer alegría. E imos lá. Os finalistas na categoría de música tradicional galega e folque son... E o menómano vai para Tanxugueiras. Bueno, ahora esperando a que veña Pedro, porque é máis lento co cabalo do malo. Estamos moi nerviosas. Pero non erraron nós. Antes de nada, que se me olvide, bueno, moi ben, non está Jasper, verdad? Lévame nos premios Min, cando, bueno, unha cousa aparte, berroume por non felicitalo, pois ahora queda sin felicitar tamén. Papá, mamá, toda a nosa familia, amistades, José, tamén vai para ti, Rubén, que tamén está aí sentado, Seis Pés, Playplan, que tamén hai? Soniña, Pedro. Pixelín. Bueno, que, a ver, traballou moita xente con nós. E a Sabela, que hoxe non pode estar, principalmente. Claro, que somos tres. Bueno. Ahora, en serio, queremos dar as grazas... Cortade isto, por favor. A todo mundo que consume música tradicional, a todo mundo que fai música tradicional e a todo mundo que fai música en galego, porque en canto isto desapareza, a nosa identidade tamén vai a desaparecer. E a todas as mulleres e cantareiras e cantareiros que cantan música tradicional. E é o mellor que podemos decir. Os nosos compañeiros, os da baixo e a Bela Sainas tamén. Isto é voso tamén, é de todos. Pedro, quer dicir algo? Brevemente. A ver, home, vente, non seas tímido, ven. Que pobre ten vergonza, a ver. Sí. Hola, non son Sabela, pero estamos en representación de Sabela. Nada, que decir que as Tanxugueiras as coñecedes son unhas mega cracks. Viñeron para quedarse, avisamos. Son increíbles. A primeira vez que as vin, dixen, wow. A segunda vez xa fun a velas a propósito e dixen, cuidado. E a terceira vez tiven a tremenda sorte de que me deron un móvil, o sea, unha grabación de móvil con 10 temas.
e me dixeron, fai un disco con nós, e foi un tremendo placer, un gustazo enorme, e nada, pois que sigan cantando millóns de anos, e vos tamén, porque un pobo que canta, sabedes que é un pobo máis alegre, máis libre, así que todos a cantar, viva a música galega! Os finalistas para a categoría Música Infantil son Os esqueletes cos seus osos tocan percusión, mascotas infernais e prandas fantasmais. Non vayas ao zoo se queres ver animais, pois ven a vernos a nos. Di que no autobús só se escoita blues, Pitusa semifusa, Pitusa estás confusa. o melómano é para Xoán Curiel e a Banda do Verán. Hostia, perdón. É que pon aquí, eu estive nominado 2 veces para a canción de autor, e aquí o seguinte sobre a canción de autor. Entón, ben, a cousa é que eu, pois, veño de aí, veño da canción de autor, estive nominado 2 veces, como vos digo, e para min é moi importante este premio, o vosso recoñecemento de moitos músicos polos que sinto tantísima admiración, non? Eu considero máis creador de cancións, pois, dende hai anos que as estou facendo, e teño a inmensa sorte de contar con moitísimo talento, con toda esta banda do verán, que eu pois propoño e eles dispoñen. Entón facemos todo o posible para que a música infantil pois cobre unha dimensión tamén que sexa formativa. E bueno, quero lle agradecer aquí a todos os meus compañeiros, cos que os paso moi ben. Queredes falar algún? Presidente. Bueno, iso, que teñen moito talento e que me axudan moito. O noso produtor de Gourmet Sound da Coruña, tamén pequeno momento publicitario aquí, Alfonso Camarero. Nada, un aplauso para eles. Moitísimas grazas. E a seguinte categoría é canción de autor, autora. E os finalistas son... Polvoretas, borrachas nas mans, volverás cando te canse de andar a cegas, dando mil golpes. En las últimas mareas descen tesouros de auga cada noite. E o melómano é para Su Garrido Pombo. Bueno, a ver, si me din fai 7 anos que iba a estar aquí recollendo un premio, pois non mo creo. A min que bueno, como vedes, trémeme as mans, as pernas e todo, fai 7 anos xa nin vos conto, pero tiven a sorte de estar rodeada de xente maravillosa, empezando por Keith, que me empurrou
a sair a cantar, que me dixo, Su, ti tes que cantar. Eu, por primeira vez, crino, e dixenlle, vale. Entón, fume á rúa, en Dublín, puxeme a tocar na rúa, entón coñecín a un montón de xente, que me deron cartos, afortunadamente. Seguín cantando, seguín tocando. Gracias a Lu, que tamén me animou, viña todos os mércores o garito no que tocaba e decía, Su, você ten que cantar, você ten sotaque. Eu agradecille un montón e toda a xente, todo o cariño que recibo, porque isto vai de dar, pero tamén de recibir moito, moito cariño. Pois nunha época na que parece que o individual, as persoas son tan importantes, eu creo que realmente o que fai a persona é o colectivo, é o social, é a comunidade, e se estou aquí é gracias a todas, gracias a todos, é así, sen vos, sen os vosos votos e sobre todo sen o voso cariño, pois eu non estaría aquí. Así que moitísimas gracias e tamén parabéns á Banda da Loba, parabéns á MJ. Isto non é unha competición, isto é simplemente pois unha festa e que sigamos disfrutando da festa. Moitísimas gracias, de verdade. Os finalistas na sección coros e grupos vocais son If you ever plan to motorway, southern my way, all through the night. Everybody's got the fever, that is something. No me podía elevar, no me podía elevar las lenguas murmuradoras. e o melómano é para Ellas. Bueno, moitas gracias. En circunstancias normais seríamos 4 persoas aquí. Aquí estaría Carmen Rey, eu estaría aquí, Ángeles Dórreo, e ali estaría Betiqueiro, porque esas son as nosas posicións, así como nos colocamos sempre, en función das nosas voces. Moitísimas grazas por seguir apoiando a este proxecto, moitísimas grazas por seguir facendo familia. Dende aquí, dende este momento, eu e as nosas compañeiras queremos animar a todos eses grupos vocais e coros que aínda non deron ese paso para presentarse nos premios a que fagan. Porque hai que visibilizar os proxectos. Estes premios son para iso, así que apuntade os vosos proxectos, que non desapareza a categoría. Felicitar a eses 442 proxectos que se inscribiron nesta sexta edición dos Premios Martín Codax, porque sen eles, sen todos, non hai familia. Así que hoxe iso é o que estamos festexando. Moitas gracias. E os finalistas desta última categoría, que é Reggae, Ska e Mestizaxe, son... Todo que pasa, todo que pasa, todo que pasa a teu redor. Todo que pasa a teu redor reflectido en satélite, en un viaje cósmico. Esta máquina, un circuito eléctrico. Oh sí, violentador de gallinas. Hay granja. E o melómano é para... Banda Krevinsky.
bueno, gracias polo premio. Creo que, sinceramente, en isto non é ganadodes. O sea, simplemente por presentarse e intentar vivir dunha profesión como esta, xa é un premio en sí mismo, non? Dito todo isto... Vendo tal cantidad de xente, estaría guai, non sei, hai unha cosa que chama sindicato. Simplemente intentar facer un modelo parecido, un modelo portugués, un modelo francés, un modelo belga, un modelo do resto de Europa prácticamente. Unha cosa que debe estar en riba da mesa de calquer proposta seria. Non hai moito máis que dicir, creo que quede ir todo a cenar. Gracias. García, Turresván, gracias. E estamos moi contentos, sobre todo polos 100 bolos que van asociados ao premio, que nos van a safar o ano. Gracias aos músicos ao vivo, somos todos unha familia que non tocou con un Krevinsky algunha vez. Ben, pois chegou o momento de poñernos reivindicativas. Sí. Lu, me parece que vas ter que quitar a chaqueta. Porque en canto poñes a guitarra vas a rascala toda cos briches. Sí, creo que me pasei un pouco ca chaqueta estroboscópica esta. A verdade é que non se me ocorre o tipo de after o que teño que ir para volver a poñela outra vez. Pero bueno, o caso é que a chaqueta ten glamour e do que imos falar agora mesmo é exactamente diso, do glamour. Sí. Sí, porque moito se ten falado de todos aqueles artistas que viñeron na liña histórica da música galega despois da longa noite de pedra da ditadura franquista. Porque ademais son artistas, todas elas e todos eles artífices de temas xa míticos que se nos quedaron aquí incrustados no cerebro, e aquí míticos é unha categoría en sí mesma como gallego en la librería del Corte Inglés. Pero, así é, no Monte Pindo da música galega conviven deidades como Voces Ceibes, Luis Emilio Batallán, os Tamara, Fuxan os Ventos, Andrés do Barro metendo con calzador os pronomes para que lle funcione a rima. Ben, non sei que tal conviven ali no Olimpo Celta, todos xuntos así, vivos con mortos, comprometidos con popeiros, Juan Pardo polo medio, que el tamén é unha categoría en sí mesmo, non sei que tal se levan. Xa, a verdade, sabes o que me dá peniña? Que ninguén se acorda xamais da auténtica xefa do Star System daquel momento. Sí, é verdade que é a única que tuvo un éxito verdadeiramente internacional, porque era unha chavala catalana cantando en galego dende Barcelona. Isto, si es unha persona así un pouco mirada co dos nacionalismos, pénsalo e estálle a cabeza. Sí, é certo, porque esa rutilante estrela do firmamento galeusca non foi outra que a grandísima e descoñecidísima diva Jacinta, que interpretou na lingua de Rosalía pois ese Call Me americano que pasou a traducirse por Chámame o galego. Sí, que para nós hoxe sería Dame un toque. Pero o interesante de todo este asunto é que ese tema foi un éxito no ano 67 e foi traducido por Xosé Luis Franco Grande, que fixo unha traducción daquela que cantaba Sinatra, e que hoxe imos escuitar... Podeste subir aquí ao... Sí. Bueno, no. En vez de subirte, dixo eu, dame a guitarra, porque pareces un pouco Joan Baez na boda dunha curmán. Por que non ves, e aproveitando que está a banda, que isto non nos volva a pasar en Aldao lado na vida, porque non temos nós presupuesto para bandas, quedas aquí e facédelo la mar de ben. Paréceche? Paréceme guai, dalle. Así tamén luzo a chaqueta. Se te sintes soio e triste, pensa en min algunha vez. Chama a única que te ama, eu son o millor que tes. Chama, sin ter medo de min. Chama, fecais e tarde máis. Chama, chámame, virei a ti. Se o amor que tes te deixa, hai alguén que pensa en ti. Eu
farei por ti o que sexa, ninguén te ama como a min. Chama, sin ter medo de min. Chama, te caíse tarde máis. Chama, chama, me virei a ti. Nunca me deixes se te esqueces de a min. Andarei detrás de ti. Ti podes darme aquilo que non foi, e que aínda pode ser. Se me chamas estaremos sempre xuntos, ti e máis eu. Toma agora este amor meu e estarei contigo sempre. Chama, te caíse tarde máis. Chama, te caíse tarde máis. Chama, chama, me virei a ti. Chama, te caíse tarde máis. Chama, chama, me virei a ti. Chama, te caíse tarde máis. Chama, te caíse tarde máis. Chama, sin ter medo de min. Chama. Que bonito, que cousa bonita, que xiros, que expresividade, que arte, que cousa bonita. Moitas grazas, amiga. Ti tamén estuvestes fantástica, pero estaba falando das rapazas de Duelirium para as que pido un aplauso. Un aplauso para as rapazas de Duelirium. E para ti tamén, queridinha. Estuvestes moi ben pasando de Jacinta. Ben. Imos agora a continuar e vamos dar paso ás seguintes entregadoras de melómanas e melómanos desta noite. É un momento moi especial. É un momento moi especial para nós, que nos enche de orgullo e de satisfacción, como se fora Navidad, porque queremos presentar a un dúo artístico que son para nós un referente, elas son un exceso de creatividade e de expresión e son realmente dúas chavalas encomiables. Si, son xente atractiva e talentosa a partes iguais. Sí, son o tipo de artistas que a nós as dúas nos gustaría ser se non fose porque xa somos desas chavalas. Con todas vos, nós, al lado. Niquelao. Sí. Ben, imos proceder a entregar os premios Organistrum, que son aqueles que recoñecen o traballo de salas, festivais e comunicación. Sí, porque detrás de todos os traballos que teñen moita visibilidade e o de artistas é un traballo que ten moita, hai sempre outros traballos invisibles que fan que todo isto funcione. Así é como, por exemplo, dos técnicos e técnicas de son, xente de iluminación, pipas, producción, encargados de sala e toda esa xente que fai funcionar realmente a música ao vivo. Daquela imos ver quen son as finalistas do Premio Organistrum ás salas esta noite. Sempre hai que romper un poquinho as normas, non? E a sala gañadora é el Contrabajo Club.
Vou sacar a chuletiña. Porque o ano pasado, cando estive nominado, a verdade é que non... Bueno, dixen eu, non as tiven... Dixen, non me dan seguro. Este ano, de repente, deume así como unha pequeniña que dixen, oi, o mellor. Entón, bueno, o primeiro felicitar as salas que estaban nominadas tamén, como Mardi Gras, que están Yolanda e Tomi, e Arca da Noé, moitos parabéns. Gracias a músicas ao vivo e as bodegas de Martín Kodax por todo o traballo que fan pola música na nosa comunidade. Vale, ben, xa empezamos. Vale, moi ben. Quero mandar tamén unha aperta moi forte aos meus compañeiros da Asociación Clubtura, que levo 6 anos traballando con eles, e tamén fan un esforzo e un traballo impecable. A nosa xerente María Nieto, que é unha muller 10. E por último, quero tamén felicitar a xente que traballou nestes 6 anos comigo, como son Olaya, Mercedes, Enar, Ali, Mirito, Javi Ojea, Javi Vícalo, Suso González, Charlie, Javi, Paúl Fernández, Víctor Suta, Paco Guimarei, Tincho Fernán, Eduardo Meijueiro e Alberto Cuña. A mi familia, a mis amigos, a mi mujer, y quiero dedicar este premio a mi madre, que nos dejó hace un mes, y sé que allí donde esté estará dando saltos de alegría y estará súper orgullosa de lo que hemos conseguido. Viva la música en directo y viva los premios Martín Kodax. As propostas finalistas para o Premio Organistrum o mellor festival son... Ben, o festival gañador é o Festival de Pardiñas. Bueno, este melómano e melómana, pois agradecémosvolos a todas e a todos porque o Pardiñas débese a vosa voluntade de achegarvos alí, de ofrecernos a vosa música, a vosa creación. Eu ando así un pouco lesionado de andar subindo e baixando 40 anos, e convidarvos a que este ano, na primeira fin de semana de agosto, brindemos un Martín Kodax ali en Pardiñas, cantando os 40. E gracias, sobre todo, a aquelas e aqueles, algunhas e algúns estades aquí, voluntarios e voluntarias que facedes posible o festival. Realmente partimos de abaixo, non é un festival que nos chovan axudas, sobre todo débese á enerxía de rapazas e rapaces que programan, xestionan, limpamos o campo, bueno, facemos todo o posible para que este festival vivise estes anos.
Convídovos a brindar un Martín Codas alí e tamén, como non, no Nigrán Jazz e tamén no Jazz da Ría alá en Ferrolterra. Ali tamén estaremos porque este premio é de todas e de todos. Gracias a Músicas en Vivo por facer este esforzo, por manter viva a nosa música, a nosa fala e o noso país. Gracias. Pardiñas das Mavila! Vexamos agora cales son as propostas finalistas da categoría Organistrum de Comunicación. Diario Cultural. Radio Galega Música. Lume na Palleira, con Emilio Españadero. E o premio Organistrum para o mellor espazo de comunicación musical é para o Diario Cultural. Bueno, hola a todos. Traigo un papelote porque veño en nome de moita xente. Primeiro, estamos divididos porque, claro, Diario Cultural leva o premio, pero Emilio Españadero e compañeiro, longuísima traxectoria na Radio Galega con Lume na Palleira, este premio tamén é colaborador do diario, tamén é teu. E un bico a outra finalista. Bueno, primeiro, as grazas de corazón polo premio no Diario Cultural. Coidamos a música porque realmente hai moito talento neste país e moita industria musical, moita xente vive da música e temos que ser a súa voz na Radio Galega e nos medios públicos. Así que, ademais das entrevistas, das reportaxes, das saídas que facemos na edición da mañán de Belén Regueira do Diario Cultural, na do mediodía de Ana Romaní, na da tarde de Virtu Coneira, na da noite de Paula e agora de Noelia Rey, que está aí. E nas 3 edicións da fin de semana, con Xiana, Arias, pois temos tamén os concertos medio bolo, que moitos de vós fixestes. Eu creo que prácticamente todos que estáis aquí tedes pasado por ali. E seguramente os que estades agora especialmente porque tedes cousas novas, os finalistas estivestes recentemente. Pero, ademais de todo isto, temos expertos que cada semana teñen un sitio fixo para contar da música. Emilio Españadero, Cofol, Tito Lesende, Paula Dorsi, Bran Tenreiro, Matías Tarrío, Luis Miguel Crespo, para contarnos da actualidade, tan diversos como sodes vós, da clásica, do rock, de todos os tipos de música. E todo isto chega a máis de 100.000 persoas, segundo o último EXM, e todo isto queda brillando como brilla a música, especialmente na canle digital do diario que recomendo, diariocultural.gal, para que vexades todo xunto. Así que, nos felices de que recoñezades o noso traballo que facemos con interese e con moitísima ilusión, pero sobre todo o premio voso por darnos cousas que contar. Así que, por favor, seguide dándonos moito que contar. A Radio Galega dende aquí hoxe quere darvos un verdadeiro agradecemento por este recoñecemento, por un premio
que chega directamente do sector, das músicas e dos músicos. Quen mellor nos pode avaliar e valorar que as persoas implicadas directamente na produción da cultura, como sodes vos, e ademais tendo en conta todo o traballo que pasades. Por suposto, dar os parabéns a Emilio Españadero polo seu maravilloso Lume na Palleira de Radio Galega Música e tamén ás compañeiras de Músicas Galegas Ilustradas. Hoxe mesmo fai medio ano, cúmprese medio ano do nacemento de diariocultural.gal. É unha plataforma digital que naceu coa esperanza de converterse na referencia de Galicia da información cultural porque está actualizada puntualmente cada día con toda a vosa información, con todo o que producides. Ali están as noticias que a vos vos afectan e que vos protagonizades. Nesa canle digital están os podcast de todos eses diarios culturais dos que vos falaba María Solar. Ademais están as colaboracións das nosas expertas e expertos. Ela citaba os de música, temos moitos máis noutras artes que vos tamén coñecedes ben porque pasan os mesmos traballos que a vos, e ademais tamén novos proxectos, que están centrados na música. Recentemente, nos últimos meses, lanzamos o proxecto Medio Bolo de grabación de concertos de pequena duración nos nosos estudos de produción. Unha premiada, Su Garrido Pomo, por exemplo, participou nel recentemente, invítovos a que o vexades en diariocultural.gal, tamén Baiuca. Entón, ese é un dos novos proxectos que puxemos en marcha. Outros máis, agora, recentemente, hai un par de meses, empezamos coa emisión de concertos de jazz, do programa Notas de Jazz, dirixido por Xavier Facal, e son concertos gravados, neste caso, en salas de concertos, en teatros. Marcos Teira, por exemplo, participou no último que emitimos, é o protagonista do último que emitimos. A Radio Galega é a vosa casa, ten as portas abertas para escoitar os vosos proxectos e as vosas ideas. Queremos saber a onde podemos chegar en compañía a través dos medios públicos de Galicia. O Diario Cultural é un proxecto histórico, un programa histórico da Radio Galega que ven de ser renovado. Queremos seguir traballando nesa liña con este gran equipo de traballo que temos con todos nós e dirixido, ademais, brillantemente por María Solar. Queremos seguir traballando nese eido, seguir contando con vos e que este diariocultural.gal que vos quixemos facer chegar a través destes premios sexa a vosa cabeceira da música no que se refire á comunicación. Moitas grazas. Ben, gustaríanos agora chamar aquí a participar da longa cadea do ADN que estamos debuxando esta noite a Xunta Directiva de Músicas ao Vivo. Un aplauso, por favor. Un aplauso. Boas noites a todas e a todos, moitísimas grazas por acudir. Hoxe celebramos a festa dos Premios Martín Codax da Música 2019. Para nós é unha noite moi especial, xa que como Xunta Directiva de Músicas ao Vivo traballamos con agarimo para realizar este evento tan significativo para a asociación. E esperamos que para todas e todos vos sexa tamén unha noite emocionante. O certame continúa construindo pontes para tratar de unir a todas as familias musicais, fiel ao seu obxectivo de traballar para lograr uns premios nos que todo o mundo se sinta representado. Esta xunta directiva segue traballando para favorecer a visibilidade da música galega en cada unha das súas fórmulas tan diversas. Ese é o noso principal obxectivo con estes galardóns. Cada ano resáltanse 54 proxectos nos premios Martín Codax da Música, máis un premio honorífico co que Músicas ao Vivo recoñece traxectorias senlleiras dentro da música galega. Este ano inscribíronse 442 proxectos, 391 grupos, 11 salas, 25 festivais e 15 espazos de comunicación musical. Unhas cifras que volven confirmar a web dos premios martincodaxdamusica.gal como a plataforma de música galega máis importante neste momento e demostra o indiscutible potencial musical de Galicia.
Cremos destacable a visibilización, prestixio e posicionamento duns premios que en tan só 6 edicións convertéronse nunha referencia cultural e musical no país. E que queremos? Queremos uns medios públicos que, para chegar con forza a todas as capas da sociedade, consideramos que un dos eixes vertebrais da cultura musical é a educación e sensibilización coa música feita en Galicia, concedéndolle o prestixio que merece. O talento musical é indiscutible, pero é necesario chegar dun xeito máis directo para a creación de referentes reais. Non só os premios son importantes, precisamos conquistar tempo e espazo nos medios de comunicación, pois é o noso tempo e o noso espazo tamén. Os medios de comunicación son a canle para chegar ao público, para dar visibilidade ao que acontece, pois non se coñece o que non se ve nin se escoita. A inmensa maioría da produción musical galega non acada espazos de promoción e difusión para os seus proxectos. Como representantes deste colectivo e como cidadás e cidadáns, exiximos uns medios de comunicación públicos de calidade e coherentes co seu obxecto social, definido no punto 3 do seu mandato estatutario, onde queda reflectido o seu compromiso coa difusión da cultura e da identidade de Galicia. Esta directiva defende a galega. Agradecemos o esforzo das persoas que traballan por dignificar a liberdade de información. Negarse ante evidencia perpetúa a indignación e renova as enerxías para seguir demandando uns medios públicos libres de inxerencias do poder. Queremos uns medios independentes, veraces e críticos, porque así queremos vivir en sociedade. Sobre as institucións, nos últimos anos boa parte do investimento cultural foi dirixido á construción de infraestructuras físicas que contaron con escasa planificación cultural e contidos insuficientes. En MAP consideramos que os grandes investimentos á música por parte da Administración deben garantir unha presenza musical galega representativa. Sobre a igualdade, compre unha maior normalización e visibilidade das mulleres na primeira liña. En 10 anos de vida da asociación asistimos por primeira vez a unha maioría de mulleres na súa xunta directiva, mais seguen a ser minorías que lideran proxectos ou que están en postos de dirección. Fáltannos máis referentes femininos en moitos ámbitos da propia industria. Os postos directivos seguen a estar copados por homes que en moitas ocasións dirixen grupos de traballos configurados cunha presenza feminina altísima en postos máis asistenciais. Temos por diante a responsabilidade de rexenerar o escenario cultural, musical e productivo onde as mulleres formen parte do substrato e non da superficie. Precisamos arquitecturas de transmisión coidadas e conscientes. Precisamos a vontade do diálogo e da escoita atenta. Precisamos situarnos na corresponsabilidade dunha sociedade máis igualitaria tamén na música, respectando sentires e sensibilidades, visibilizando o invisible e desnaturalizando o normalizado. Aposta pola nosa música. Por se estes premios non deixasen suficientemente claro o nivel dos nosos proxectos, solicitamos expresamente ás persoas que se encargan de elaborar a programación de salas e festivais que aposten pola música que se fai en Galicia. En realidade, non é ningunha aposta o que lles pedimos. As bandas e artistas que hoxe subiron a este escenario son valores seguros, recoñecidos fora do noso país e que merecen formar parte de calquera cartaz. Somos unha potencia musical. Só hai que escoitar as propostas e para iso están os premios, a radio da nosa web, que vos convidamos a escoitalas. En canto ao tema laboral e legislativo, precisamos un marco xurídico que protexa e clarifique a actividade profesional na música ao vivo, ao mesmo tempo que protexa o carácter cultural e educativo da música, así como a continuidade da cultura de base e de pequeno formato. Atopámonos nun momento de cambios intensos. A nivel galego, nos últimos tempos, asistimos a novas iniciativas legislativas
que afectaron de cheo ao mundo da música ao vivo, e nas cales MAP pelexou por facer valer a voz do colectivo de músicas e músicos. Pedimos unha normativa clara, sinxela e eficaz que nos permita traballar e facelo sempre en condicións dignas, tanto nos pequenos formatos musicais durante os meses de inverno como nos grandes eventos de verán. Pedimos con voz serea, pero firme, un consenso político para resolver dunha vez a inseguridade xurídica e legal na que traballamos. Polo tanto, pediremos e exixiremos sempre o cumprimento desa legalidade necesaria, especialmente na relación laboral entre artistas e promotores, sexan privados ou públicos. Música e cultura. Poñemos de manifesto a evidente necesidade de apostar pola creación de novos públicos e dunha educación musical desde a infancia. Os concellos tamén deberán facer un esforzo por non contraprogramarse. O que pon en evidencia a necesidade dunha estrategia cultural musical local para que os propios axentes culturais dun territorio se complementen nas súas propostas. Neste caso, institución e empresa privada deberán convivir con respecto e vontade de colaborar. Ensino. A creatividade está penalizada polo sistema educativo que favorece o pensamento converxente, precisamente o contrario do que a mente creativa se alimenta, da diverxencia. Aplicado ao mundo da música e comezando pola formación que debera atender dun xeito máis integral a formación de músicos e músicas capaces de coñecer o entramado do ecosistema cultural. A folla de ruta de MAP tamén inclúe o deseño de propostas educativas para diversos contextos sociais. Queremos agradecer a moitas persoas. Grazas a todas as que inscribíchedes os vosos proxectos nos Premios da Música Galega, axudándonos a cumprir ese obxectivo fundamental de visibilizar a música que se fai neste lugar do planeta. Grazas a todas as socias e socios que seguides apoiando ao longo destes anos e facendo de MAP un referente en defensa do colectivo, tanto en Galicia como alén da nosa contorna. E grazas tamén por participar na primeira fase de votacións dos premios. Grazas ás persoas que integran este ano o xurado profesional e que fixeron a escolla dos proxectos recoñecidos este ano. Ramón Bermejo, Tito Lesende, Rosa Salgado, Terela Gradín, Nagla Xami e Pilocha. E Miguel de la Cierva, tamén. Grazas. Grazas aos nosos aliados, a Axencia Galega de Industrias Musicais, a GADIC e a Diputación de Pontevedra mantendo firme a aposta por este certame. Grazas aos medios que colaboran nestes premios, Cadena SER e a CRTVG. Pedimos uns premios retransmitidos en directo. Grazas aos centros escolares que participachedes nesta primeira convocatoria de podcast sobre os premios Martín Kodax da Música. A todas as persoas que traballachedes con ilusión e vou facer para que esta noite se materializaran meses de traballo. Grazas, equipo. E grazas especiais ás bodegas Martín Kodax polo compromiso, a implicación e confianza ao longo destes anos e ao Concello de Pontevedra por abrirnos as portas un ano máis e polo apoio recibido ao longo destas 6 edicións. Grazas. E despedímonos lembrando que precisamos de vós, institucións, públicos, medios e sector da música en xeral. Pero, sobre todo, precisamos de vós, compañeiras e compañeiros. É vital, desde o noso punto de vista, que os propios músicos e músicas sexamos parte activa na loita polos nosos dereitos como traballadores da cultura, reclamando esa dignificación do noso traballo que ten que comezar por nós mesmos, por nós mesmas. Para iso non hai máis fórmula posible que estar unidas e unidos e apoiarnos entre todas e todos. É necesario e urxente que nos xuntemos, tanto en asociacións, cooperativas, plataformas ou sindicatos. Se non o estades xa, asociádevos a MAP, ou a onde que irades, pero asociádevos, porque senón mudar todo isto do que estamos a falar vai ser moitísimo, moitísimo máis complicado.
E necesarios tamén somos e sodes para crecer máis fortes e libres, para dignificarnos e axitar conciencias, para emocionarnos. Outro mundo é posible, como xa se dixo aquí unha noite, traballaremos en colectivo para conseguilo. Gozade da noite, vémonos o próximo ano, saúde e música. E agora sí, ven outro dos momentos especiais desta noite, que é o premio honorífico. Vamos allá, vamos allá. Muy buenos días. Vamos a darle un toquecito. Che, 1, 2, 3, 4. Todo empezó con mi padre. Mi padre es director de banda de música, de Peñafiel en concreto, en Valladolid. Y bueno, somos 4 hermanos, desde niños, desde los 5 años ya me metí con la bandurria, con el solfeo, con todo eso. Luego empecé con el clarinete a partir de los 6 o 7 años. Y luego iba avanzando, pues el piano desde siempre, porque él consideraba que el piano había que tocarlo. Luego entré en la banda municipal de música, hasta que a los 18 años me traslado a Galicia por motivos de trabajo, en tema de las orquestas, que en Galicia es todo un boom. Me llamaron para tocar el saxo, yo no había tocado el saxo en la vida. Entonces me llama mi hermano y me dice, mira, ¿qué es para tocar? Y digo, no, pues te compras un saxo y aprendes. Luego pues me apunté un poco al jazz por medio de Alberto Conde. Ahí se formó una escuela en Vigo. Fui primero de alumno, luego ya fui allí también dando clases en la Bayo, que se llamaba Bayo Ensemble. Y así seguí compaginando lo que es la orquesta de baile con las clases, con el jazz, con el rock, con todo. Luego en el 87 entré a formar parte del profesorado de la Escuela Estudio de Santiago. Para mí, donde más he disfrutado ha sido con el Carlos Barruso Quinteto. Yo antes de eso habíamos tenido varios grupos, había estado también con la Big Band de Santiago, con la Saint Big Band de la Escuela Estudio, con el Octeto de la Bayo, que eso fue una maravilla también, porque fue el primer octeto así en plan jazz que hubo en Galicia, a lo grande. Pero la del Carlos Barruso Cuarteto y Quinteto ya es como una formación propia, y entonces se hacía una cosa como muy familiar, quedamos para ensayar, nos llamábamos y no teníamos que hacer muchos planes. Ya enseguida era, vamos a tocar esto, ¿no? Y había mucha ilusión. Y la verdad que dimos unos cuantos conciertos que fueron muy bien recibidos. Y ahora ver a tanta gente que hay por ahí que han partido de mí, muchos, o que les he ayudado, ¿no? Y verles cómo avanzan y verles cada año a año el avance que van pegando y tal, pues para mí eso es una maravilla. O sea, el ver que ha dado tus frutos, ¿no? ¿Cuándo tocamos? Pois ben, cada ano en Músicas ao Vivo reunímonos en asamblea para decidir un premio honorífico. E se todos os anos é algo especial, este ano o é aínda máis, polo que ten de referente por algo do que todos os músicos e músicas deste país e do mundo vivimos, que é de ter inspiración, de que nos pille traballando e de poder compartir todo ese talento. É por iso que as socias e socios de Músicas ao Vivo, reunidos en Asamblea Xeral, acordaron conceder o Premio Honorífico 2019 a Carlos Barruso, un compañeiro e personalidade clave para entender a evolución da música moderna en Galicia, un profesional impecable, cun talento colosal que influenciou e segue influenciando a moitas xeracións de músicos. Carlos Barruso é, incuestionablemente, un músico con mayúsculas. Apaixonado e dedicado en corpo e alma ao seu labor como instrumentista, arranxista, compositor, profesor e director, como vimos no vídeo, aportou a Galicia dos anos 80 e 90 ata hoxe unha sonoridade diferente e mesmo vanguardista. Entregan este premio María Garrido das bodegas Martín Codax e Carmen Fouces do Concello de Pontevedra. Recibamos un forte aplauso a Carlos Barruso.
Bueno, buenas noches. Lo primero, decir que esta noche es muy especial para mí. Es de un honor y un orgullo recibir este premio honorífico Martín Codas. Un premio súper prestigioso. Muchas gracias a las bodegas. Dar las gracias una y otra vez al equipo de Músicas ao Vivo por hacerme partícipe de este premio y sobre todo por el excelente trato que hemos tenido estos últimos par de meses. Ha sido impresionante, muy buena gente, desde luego. Bueno, ya sabéis que estoy en los últimos meses de mi maravillosa vida. Bueno, echo la vista atrás y solo puedo agradecer haber tenido una vida espectacular. El gran motivo de eso ha sido siempre lo mismo, la música, la música y la música. Siempre. Es lo mejor que existe en este mundo y siempre he podido estar a su lado. Muchas gracias a la música. Bueno, desde el 27 de diciembre me diagnosticaron cáncer de páncreas terminal y solo desde ese momento he tenido muestras de apoyo, de cariño. Creía que tenía muchos amigos, pero de verdad que todo se ha desbordado. Ha sido un trato genial con toda la prensa, con prensa escrita, radios, televisiones. Un montón de gracias a toda la gente que me ha estado rodeando continuamente. Los amigos, compañeros, alumnos que tengo por ahí arriba también, familiares, gente que no ha podido venir. En especial a mi padre, mi mejor profesor, y a mis dos sobrinos, César y Hugo, que están todo el día conmigo. Muchas gracias. Y bueno, nada más que decir, simplemente que viva la música y que os quiero. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Gracias. Chegamos xa ao final desta gala, parece que foi onte cando comezamos, mas as cousas precipítanse. Unha vida, 1000 vidas entregadas á música. Moitas gracias a todas e a todos por acompañarnos nesta noite, por esta viaxe que fixemos polo ADN da música gallega para descubrir que as nosas influencias van a todos os lados e veñen de todos os lados, como as gallegas mesmas, vaya. Así, e non podemos deixar de gabar tampouco a unha das poucas persoas que están neste escenario que están aínda sin gabar. Ese é o gran Kiko Cadaval do seu... É artífice de gran parte de todo isto. Do seu cráneo privilexiado saíron moitas das cousas bonitas que vistes esta noite. Levo o ritmo no corpo e iso acaba por notarse. Temos que ir rematando con unha mensaxe de ánimo, unha mensaxe de esperanza. Xa sentimos a nosa presidenta botar a chorada, que pertence ao ADN propio da música galega, xa unha noite na Eira do Trigo, Negra Sombra. Tivemos unha vez máis esta demostración deste territorio que damos moitos matices, pero pode haber moitas dificultades, podemos pasar por momentos moi difíciles, pero ao final pode aparecer ese éxito, esa polinización expansiva do talento galego, e iso vai se demostrar ca última música que imos cantar, que é unha música que pertence a todos os ADNs galegos, soul, urban music, a música árabe, muñeira, pachanga, etc., etc., e acabou triunfando en Madrid. Tú podes facer unha canción galega e acabar sendo o presidente das GAE, así que ánimo. Non marchemos de aquí tampouco
sin aplaudir como merecen a nosa maravillosa banda. No contrabaixo, José Manuel Díaz. Na guitarra, Marcos Pin. Na batería, Miguel Cabana. E na sección de eventos no trombón, Amanda Pinos. E na trompeta, Gedellas. E no saxo tenor, Merce Palacios. No saxo alto e na dirección musical, Pablo Castaño. E as voces de ouro de Mónica de Luz e Sergio Tanus. E o coro de élite, a directiva de músicas en vídeo. Que guai. Pero tienes que cantar, hein? Para terminar essa gala, tem que ser cantando, com muita força, vale? Agora. Com isto da movida. Que movida! Com isto da movida. Que movida! Ai, tem muito DJ. Que movida! Ai, tem muito DJ. Que movida! Que de noite e de dia. Que movida! Que de noite e de dia. Que movida! Usa garrafas de sol. Que movida! Usa garrafas de sol. Hay un sol de carajo. Baile Reixa. Baile Reixa. A matanza do porco. Matallo carallo. Matallo carallo. Matallo carallo. Habei un conxunto de berros do porco cando van matar. Matallo carallo. San Martiño oficial. Matallo carallo. Como forte o Nepal. Matallo carallo. O magosto para agosto. Matallo carallo.